Son Francisco Gallastegui e estou seguro de que cando vos falan do salmón se vos ven á cabeza a imaxe dun peixe que podedes ver nunha pescadería, nun supermercado ou mesmo un prato, unha elaboración que vos gustase ou que non vos gustase. Eu espero que despois de escoitarme falar estes minutos vos quededes con algunha curiosidade do que para moitos, entre os cales por suposto me inclúo, é unha auténtica maravilla da natureza. Falaremos da bioloxía e das características que ten a especie, despois falaremos da migración, que dentro do ciclo de vida do salmón é quizáis a etapa máis interesante, e remataremos falando dos riscos e as ameazas que sofren os salmóns, particularmente a día de hoxe. Comezando pola bioloxía e polas súas características, o nome científico do salmón é Salmo salar e pertence á familia dos salmónidos. En España comparte hábitat con outros dous peixes que están incluídos dentro desta familia, como son a troita común e a troita arco da vella. É unha especie anádroma. Isto quere dicir que nace no río, medra no mar e volve ao río a reproducirse. É dicir, o seu ciclo de vida completo pasa por ambos os dous medios, tanto auga doce como auga salgada. No que respecta á súa distribución, podedes ver no mapa da esquerda, en esa zona azul máis escura, que vai dende prácticamente Estados Unidos, case me diría que Nova York, pasando por Canadá, logo pasa por distintos países europeos, ata chegar á zona noroeste de Rusia. En España, particularmente, a súa distribución se restrinxe únicamente á Cordilleira Cantábrica, os ríos que desembocan na Cordilleira Cantábrica, dende o Miño ata o Bidasoa. O ciclo de vida do salmón consta de 4 fases. En primeiro lugar, os ovos embrionados. Estes están situados nas zonas altas dos ríos, nos que se coñece como cabeceiras, e precisan de augas moi limpas, zonas de non moita profundidade e tamén necesitan bastante corrente para desenvolverse adecuadamente. Como dato curioso, precisan arredor de 400 ou 450 graos acumulados para eclosionar. Isto que quere dicir que, por exemplo, se temos unha temperatura media da auga de 5 graus, precisarán arredor de 80 días. Pola contra, se en vez de 5 temos 8 graus, precisarán arredor de 50. O número verase un pouco reducido. Unha vez os ovos eclosionan, temos a etapa xuvenil do salmón, que a súa vez a podemos dividir en 3 subfases, por así dicilo. Unha vez nace do ovo, aliméntase do saco vitelino que lle proporciona os nutrientes esenciais para comezar a crecer e comeza a fase de alevín. Nesta fase, o salmón aliméntase de pequenos microorganismos que lle proporcionan nutrientes básicos para comezar a crecer un pouquiño. Aproximadamente 3 meses despois, comeza a fase de pinto. Nesta ocasión, o salmón parécese moito á troita e xa non só no aspecto, senón tamén no comportamento e na alimentación. Aliméntase de pequenos insectos, pequenos invertebrados, etcétera. E realmente é moi complicado distinguilos. Sí que existen unhas pequenas diferencias, pero dende logo, se non as coñeces, é moi complicado que sexas quen de distinguir o salmón da troita. E por último, temos a fase de esguín. Nesta ocasión, o salmón acércase, achégase á desembocadura dos ríos porque é unha etapa de adaptación á auga salgada. Por qué? Porque xusto despois ven a etapa adulta. Isto quere dicir que aí o salmón vai ir ao mar, vai medrar, vai migrar, vai buscar alimento, pero diso falaremos nun sintre, se non me vou deter, e onde si vou explicar un poquinho máis é na reproducción. Unha vez remata a etapa adulta, a etapa de crecemento, o salmón volve ao río para reproducirse. E aquí onde ven unha das características máis destacables desta especie, e é que nesta segunda fase de auga doce o salmón non se alimenta, senón que vive exclusivamente das súas reservas de graxa. Se pensamos un poquinho nisto, é bastante abraiante, porque remontar un río non é nada sinxelo. Teñen que superar moito tipo de obstáculos, teñen que superar variacións de caudal do río, é moi complicado, e que poidan facer iso sen ningún tipo de alimentación non deixa de ser algo moi sorprendente. Por desgraza, cando termina a reprodución, o salmón adoita estar moi débil e padece certas enfermidades e a taxa de mortalidade que ten é moi alta. É bastante complicado que o salmón poida sobrevivir despois de reproducirse. Como vos adiantaba, imos falar agora da migración. Aquí podes ver un mapa onde se ve máis ou menos onde se concentra a poboación de salmón no Atlántico Norte. Vedes que un dos puntos é nas Illas Feroe, cerca de Islandia, e outro punto é na Baía do Labrador, que está, loxicamente, no Mar do Labrador. Como curiosidade,
Esta adoita ser a etapa máis longa, dura alrededor de 2, 3 anos aproximadamente. Pode ser tamén de 1, pode ser tamén de 4, aínda que esos son casos un pouquiño máis puntuais, perdón. Esta etapa céntrase na busca de alimento. Por qué? Porque o salmón ten unha das maiores taxas de crecemento, xa que pode lograr medrar ata 3 kilogramos entre 50 e 60 centímetros nun só ano, o cal é bastante. Finalizada esta etapa, o salmón regresa ao río para reproducirse. E aquí ven a segunda característica que fai tan especial a esta especie, e é que volve ao mesmo río no que naceu. É dicir, un salmón, por exemplo, que nacera no Ulla, pode nadar miles de quilómetros ata Groenlandia, ata Islandia, etc. E, cando lle chega a hora de reproducción, volve exactamente ao mesmo río. Como conseguen iso? Pois orientándose mediante o campo magnético terrestre. Isto é algo realmente sorprendente e que, ata onde se sabe, non é coñecido en ningunha outra especie. Falando agora dos riscos e das ameazas que sofren, temos principalmente dous factores: a contaminación e a sobrepesca. Vos ensinaba hai un anaco esta diapositiva onde se ve onde se concentran os salmóns. Isto evidentemente é moi coñecido e debido ao valor gastronómico que ten o salmón fai que sofran, pois, por desgracia, as consecuencias da pesca e en moitas ocasións da sobrepesca. Pero non é o único, xa que a contaminación é moi importante tamén. Por qué? Porque o deterioro do ecosistema fluvial é, por desgracia, moi flagrante nestes últimos anos e o salmón sofre moito estas consecuencias. Tanto verquidos que haxa nos ríos, como o aumento da temperatura, como distintas alteracións que haxa no seu hábitat, ao fin e ao cabo, pois levan ao salmón a que lles sexa máis complicado chegar ás cabeceiras dos ríos para reproducirse e seguramente se queden, por desgracia, polo camiño. Pero estes dous factores non son os únicos. Tamén, por exemplo, está a construción de presas. O que pasou no río Tambre, aquí en Galicia. Construíuse unha presa que evitou que o salmón pudese acceder á cabeceira para reproducirse e, evidentemente, se non hai reproducción, pois vai terminar por acabar con esa especie, polo menos nese río. A proliferación de especies depredadoras, como pode ser o cormorán. O cormorán aliméntase de moitos peixes, xa sexan salmónidos, ciprínidos, etc. E estás estudando que quizáis pode haber unha superpoboación destes depredadores que de por sí non teñen depredadores naturais e, polo tanto, cando se altera un pouco a balanza desa forma, sí que estamos ante unha situación un tanto complexa. E despois tamén temos o que son as actividades ilegais. Evidentemente, o salmón ten, por desgraza non como tal, pero sí que ten moito valor gastronómico, tanto para consumo propio como para a súa venda, e hai persoas que, lóxicamente, se aproveitarán deste factor de forma ilegal. Para terminar, vemos aquí unhas gráficas onde se poden ver as capturas en 4 grandes ríos moi coñecidos en España, como son o Sella, o Narcea, o Esva e o río Eo. As capturas destes van de 1990 ata o 2021 e, bueno, podemos ver que a tendencia quizáis non sexa a diminuir, quizáis sexa aproximadamente estable. No Esva sí que pode ser que baixe un pouquiño, pero en xeral parece que se mantén un pouco estable. Pero se vos fixades no ano 2001, en todos os ríos parece que houbo un pico de capturas. Evidentemente, se hai un pico de capturas, quere dicir que hai máis salmóns que entraron no río, polo tanto, en xeral, haberá máis salmóns, porque haberá máis reproducción, etc. Se nos fixamos agora nas capturas totales de salmón en España dende 1990 a 2021, vemos efectivamente o 2001 foi o ano no que máis salmón se capturaron, seguido de cerca polo 2005. Isto quere dicir que por parte da administración, por parte de distintas asociacións, por parte de colectivos de pescadores mesmamente, se pode loitar para preservar o salmón. Se poden facer, pois ben, limpeza dos ríos, pois ben, evitar verquidos, evitar contaminación e tamén repoboar, que isto é algo moi importante e que ten consecuencias case sempre positivas. Nesta última gráfica podemos ver a tendencia que sí que nesta ocasión vai claramente a menos. En particular, nestes últimos anos, nestas últimas 2 décadas, en 2011, vemos que as capturas diminuíron moitísimo e iso o único que quere dicir é que hai cada vez menos salmón nos nosos ríos. Esperemos que pouco a pouco se invirta tanto tempo como ganas e, sobre todo, cartos, que é o máis importante, para loitar contra estes números tan vermellos e conseguir que o salmón non nos abandone os nosos ríos.